Raras, exiliadas, periféricas e monstras é un proxecto expositivo que fala sobre o diferente, sobre o que sai da norma. E fala sobre o que sai da norma dende o feminino, porque as mulleres, ainda que tamén hai raros, pero as mulleres nacemos xa coa condición de raras simplemente polo feito de nacer, polo feito de ser mulleres. Digamos que a normalidade, a norma, márcase desde o masculino, e as mulleres somos o outro, o que pon o contrapunto a esa masculinidade e axuda a que se defina esa masculinidade. Decía Aristóteles que cando hai algún defecto na xestación, a falta de calor, algún problema, nacemos mulleres. Se a xestación fora ben e non houver ningún problema, sempre nacerían homes, co cal, para Aristóteles, as mulleres somos algo así como varóns fallidos. E esta concepción, lonxe de quedarse aí na antigüedade, seguiu vigente durante moitos séculos. O propio Freud, Sigmund Freud, fala de que a ausencia de pene fai que as mulleres teñamos unha serie de traumas, o sea que de alguna maneira seríamos tamén algo así como homes incompletos. Raras tamén afonda nesta diferencia, neste ser diferentes desde outros puntos de vista. Falamos do que é diferente tamén desde a periferia. O lugar onde eu vivo, a Costa da Morte, define unha forma de ser e de estar no mundo periférica, unha vida no límite en todos os sentidos, unha vida no borde do mundo, no final do mundo. Sería unha periferia non só xeográfica, sino tamén de alguna maneira cultural, simbólica, existencial, que define esa forma de ser e de estar, totalmente alonxada dos centros de poder, dos centros que dictan a normalidade, digamos, as normas culturais, estéticas e demais. Esa periferia tamén son as nosas aboas que levan o palo na cabeza, as aboas que viviron ligadas e viven ligadas ao mar e á terra, e que son totalmente periferia, que están fora de toda esa norma, digamos. E de feito son as que nos trouxeron hasta aquí, de aí salimos nós desa periferia. Esa periferia podería extrapolarse a toda Galicia, non só a Costa da Morte. Raras somos tamén como anomalía, as mulleres que loitamos contra o sistema, que escapamos dese lugar que se nos asigna no edificio do capitalismo, no edificio do patriarcado, e que saímos dese lugar no que teríamos que estar por norma, digamos que para parir man de obra e para aguantar cos nosos cuidados de todo o sistema. As mulleres que salimos dese lugar somos unha anomalía porque o sistema non ten previsto este papel para nós. Raras somos tamén desde a creatividade. A creatividade das mulleres é un pozo sin fondo. Sempre tivemos que buscar formas de poder dar renda solta ao que queremos facer, salirnos dese lugar do que antes falábamos. As mulleres, cando se nos prohibía ler, escribir, crear, ou se nos roubaban a nosa creación, moitas mulleres creaban nos talleres dos seus homens ou dos seus pais, e esas obras iban firmadas por eles ou eran deses creadores masculinos. As mulleres buscamos a forma de sair e de atopar sempre ese canal de creación para seguir en contacto con o noso ser salvaje, como diría Clarisa Pinkola Estés. Di Clarisa Pinkola que as mulleres buscamos, se non se nos deixaba escribir, se non se nos deixaba pintar, nos íbamos a pintar nas covas, nas furnas, nos bosques ou nas copas dos árboles, pero nós sempre atopamos unha forma de seguir adiante. É unha historia que non se conta, a historia das mulleres creadoras, pero aí estamos, aí seguimos. As mulleres creadoras custoulles moitísimo, é unha historia de moito sofrimento, e a moitas custoulles incluso a vida. Chegaron ao suicidio, a loucura, a abandonar ese camiño de creación algunhas porque non puderon ca presión e vivir unha vida que non era delas. Entón, tamén están homenaxeadas aquí estas mulleres creativas en Raras. E raras son as mulleres que están dentro do que é o xenio femenino. A xenialidade, o xenio, nace como unha categoría masculina, de feito nace ligada ao que é a virilidade. Dice que non existen xenios femeninos. Sí que existiron xenios femeninos, claro que sí, o que pasa é que cando hai unha muller que é o xenio, o que destaca nalgúna labor, nalgúna creación, dicíase que era moi viril. O sea, que todo o que tiña de xenialidade estaba ligado igualmente a virilidade. Así se fixo con Camille Claudel, con Rosalía de Castro, que se decía que eran mulleres moi viris e incluso se tachaban como de marimachos. A esas mulleres se lles exixía un nivel de excelencia na súa creación moitísimo máis grande que os homens. E sempre se decía cando eran moi boas que pintaban ou que escribían tal como un home.
Dicíase que as mulleres que pensaban que desenvolvían unha labor intelectual ou creativa, isto producía un desplazamento do útero que facía que foran estériles. Co cal, digamos que o cultivo do saber, da creación e demais, facía que perdéramos o lugar que se pensaba era o noso lugar propio no mundo, que era o de ser máis. O sea que era tamén algo que nos ligaba a ese ser masculino e que nos quitaba todo o noso ser feminino. Por eso as mulleres non debían de crear, de pensar. Aí está o cuadro de pensadora, por exemplo. As pensadoras eran unha anomalía tamén no sistema, porque o pensamento non era para nós, foi sempre negado ás mulleres. E logo están tamén as raras, as monstras. Na exposición aparecen algúns seres míticos, anfibias, mulleres que viven na costa, nas que nacen percebes na cabeza, mexillóns, e que son un pouco unha metáfora do ser diferente, da forma de ser diferente. Esas monstras están un pouco homenaxeando a todos eses corpos que non teñen que ver ca normativa, co que se considera normal, co que ten que ser un corpo, que está dentro dos ditados do imperialismo cultural, sexista, homófobo, racista, etc. E aí están esas monstras, que son corpos diferentes e que tamén son raras. Mas con todo isto a miña reflexión vai a que sería o mundo sin as raras? Pois desde logo non chegaríamos hasta onde temos chegado, porque esa aportación que vai oculta, silenciada, está aí, aportou moitísimo valor á humanidade. O mundo sin as raras desde logo sería moito máis escuro, menos fermoso, máis frío e máis inhóspito, moito menos humano. Así que eu quero tamén con esta exposición facer un brinde por todas esas raras que foron, son e serán, e que para min son unha forma de resistencia e que son unha loita pola liberdade. Entón raras, ao fin e ao cabo, pois é un canto á liberdade, con moitos outros proxectos positivos que teño, nos que sempre, ao fin e ao cabo, no fondo, no trasfondo de toda a miña obra creativa, está ese canto á liberdade do ser humano e especialmente das mulleres. Raras. Anomalía, son anomalía. Quizais a semente non tivo calor abondo, son froito dun erro? Non, simplemente nacín muller, nacín desafiando a túa norma. Son monstra, a miña pel cuberta de escamas lémbrame que podo volver ao océano cando precise respirar. Son periferia, habito nun mundo en extinción, non quero vivir no teu edificio escuro e frío, imos derrubalo. Imos vivir nas árbores ou nos ríos e nas pedras do mar, onde fala a auga e o vento non deixa que se escoiten os teus rezos mesquiños. Son rara. Gosto de camiñar descalza na area, nadar espida, peitearme co vento e rir baixo a chuvia. Nunca encaixei no oco que ordenaches para min. Non veñas buscarme. E non me cales. Non. A man que aperta a gorxa non vai calar a miña voz, porque cando apertas, a voz pasa a gorxa das miñas irmáns. Así nunca deixará de berrar a miña voz, porque somos raras, somos anomalía, somos exiliadas no teu mundo escuro, a tua norma non pode tocarnos. Aquí, no bordo do mundo, non se escoita a pegada das tuas botas destructoras, só escoitamos o arrolo do mar, escachando nas rochas, xusto no instante no que botamos a voar no azul infinito.